O seu traballo sobre a insuficiencia mitral severa valeulle a Ana Belencid para facerse co premio Ramiro Carregal de Investigación en Cardioloxía na súa quinta edición. Ramiro Carregal, por todo o que representa no mundo empresarial, como decía Miguel Santalices, esa creación de riqueza que é a que move a sociedade ao final, a riqueza dos nosos grandes empresarios, e por esa vontade de adicar parte da riqueza que el crea a que a xente poida vivir un poquinho mellor a través da investigación en áreas da saúde nas que nos xogamos tanto como a vida. A cardióloga recolleu o premio dotado con 30.000 euros nun multitudinario acto celebrado no Hostal dos Reis Católicos, ao que asistiron numerosas autoridades e destacados profesionais do ámbito sanitario. Aquí hai moitísimo mérito, moitísimo traballo, como le decía, de todo un equipo detrás. As grandes cousas son imposibles, volvemos ao que decía Galeano, moitas pequenas cousas que decía tamén a alcaldesa de Santiago e que citaba a doutora Cid ao final da súa intervención. Moitas pequenas persoas facendo pequenas cousas fan algo grande. Bueno, podemos discutir, decía a alcaldesa, tamén xente grande con posibilidades que tamén hai que estar aí, pero ao final faise todo en equipo. Por lo tanto, seguro que ten un equipo fantástico detrás, pero os equipos sin capitanes ou capitanas ao final non se sabe moi ben a onde deben ir e, por lo tanto, a dirección é fundamental. Por lo tanto, este premio é absolutamente recoñecido. A insuficiencia mitral severa na actualidade é a patoloxía valvular que máis afecta aos maiores de 75 anos. Daí a importancia de seguir investindo en investigación para reducir a súa incidencia e mellorar o seu pronóstico.